Máis de 100 figuras a tamaño natural e milleiros de pezas, apeiros e elementos decorativos compoñen este ano o Belén xigante de Viveiro. A volta á normalidade logo da pandemia motivou as 6 persoas que participan na súa elaboración para poñer todo o esforzo en facelo o mellor posible. O resultado, como mínimo, encheu o lugar na inauguración. A partir de o 10, o 15, cando pase esta ponte, empezan a chamar os colegios de Asturias, de non sei onde, para citarlas, cando podemos ir, que horas está aberto, o chaman ao Concello ou a min. Ahora vamos bendicir o Belén, porque hai no ritual hai unha oración para bendicir os Belenes, entón vamos bendicir o Belén, van cantar un villancico os nenos. O Belén xurdiu como un reclamo comercial á iniciativa dos negocios da zona, pero en poucos anos xa se converteu en todo un referente do Nadal en Galicia. Ata 8 de xaneiro serán milleiros as persoas chegadas de todas partes que acudan ver os reis, o nacemento, as estrelas e tamén os oficios e tradicións da comarca da Mariña. E cada ano está mellor, e esperemos que cada vez, todos os anos, se faiga o mismo. Sí, ya tenemos venido máis años por aquí, sí. Cada ano mellor? Sí, cada año vai cambiando cosas. E sí, sobre todo polos nenos, e ven polos netos e eso. Ni máis ni menos, venga. O que non encaixa nestes primeiros días é a falta do neno Xesús. Ten unha explicación lóxica, non se vai colocar ata o día 25.